Estamos aqui na Dama Gallery Art, em que tem uma exposição dos meus quadros. Eu trabalho muito tinta da China e crayon preto. Os meus temas são um bocadinho abstratos, mas mostram um bocadinho a sociedade. No caso deste quadro que está aqui, é um bocado sobre raças, opressão, em que nós podemos ver o que simboliza um bocadinho a liberdade ou as pessoas estarem num ambiente e quererem fugir desse ambiente. Inspirou-me, na altura, estávamos em tempos no início da guerra da Ucrânia, quando fiz este trabalho, mas eu fui buscar um bocado as expressões da África. É um trabalho que a pessoa tem que olhar e interiorizar-se um bocadinho dentro do quadro, para poder sentir o que eu senti ao executá-lo. Temos ali outra obra que é um bocadinho mais abstrata, é o que eu mais gosto de fazer. São o minucioso, o pormenor, em que tudo começa por uma face, depois vem uma mão, depois vem mais pormenores. E eu gosto de elaborar um bocadinho a confusão, o caos. E na conclusão de tudo, temos desde uma cidade, a indústria, uma linha de comboio, as caras, a opressão também, o grito, a mulher. Há muitos rostos de mulheres aqui. E depois eu vou concluindo todo com estes trabalhos minuciosos de traços ou diagonais ou verticais, em que no final dá quase sempre uma conclusão muito, muito bonita dos meus trabalhos. Eu gosto muito de trabalhar assim, não vale a pena dizer assim, muda de estilo, não dá. É sempre o estilo que eu faço, é estes pormenores muito minuciosos. Temos aqui mais outro, que é... Este foi feito em duas fases. Eu fiz este primeiro, um esboço. Este é aonde? Para onde vais? O que procuras? A cara daquele, como se fosse um egípcio ou uma cara feminina, e depois há outros olhos, os olhos ali que aparecem esbatidos com vários traços. Toda esta conclusão provoca, no fim do trabalho, um bocadinho abstrato, mas é assim que eu gosto de trabalhar. Eu não sou uma pessoa muito objetiva ou que faça silhuetas e que seja tudo muito fácil. Eu gosto um bocadinho as coisas complicadas. Demoram a ser feitas, é feito por fases, mas é o preto e branco, sempre. Também trabalho com cores, mas outros estilos. Mas o que eu mais gosto de fazer é o preto e branco, a tinta da China, com pormenores. É isto. Quase sempre que gosto de exibir. Bueno, aquí presento unha, dos, máis cuatro obras que forman parte dunha exposición que fixen para a Casa de Galicia de Madrid, en Madrid, que se titulaba Sigo plantando árboles. Sigo a plantar árbores. A min eu utilizo moito como concepto o árbol e o círculo tamén, pero neste caso quixen facer unha serie toda de árboles como facendo unha crítica a como se está planteando neste momento a sociedade, de que queren que todos seamos o sistema, quere que todos seamos iguais, e que todos fagamos o mismo, pensemos da mesma maneira. Entonces, pois aquí este chámase en concreto árbol azul, e estes de aquí son é moi representativo, son cuatro, gústame moito faguer polípticos de varias obras xuntas, titúlase Sigo plantando árboles 6, porque era toda unha serie. Entonces vedes que son cuatro que todos xuntos forman unha única obra. Eso tamén é por o concepto que eu sempre utilizo na miña pintura. De que todos somos un, todos somos diferentes e ao mesmo tempo todos somos un formando parte dun todo. De tal maneira que se vos colledes solamente esta obra de aí que abaixo, é unha obra en sí mismo. Pero se collemos esta e esta, tamén é unha obra. Se lle añadimos as outras, quero dicir que todos somos individuales e ao mesmo tempo Nos completamos. Nos completamos e formamos parte dun todo. Outra cousa que eu tamén fago nas miñas obras é que non están cerradas, é dicir, eu podía seguir pintando outra obra aquí, outra obra aquí, tanto para baixo como arriba, como por lados. Por ese concepto que solamente vemos unha parte da realidade. A realidade é moi amplia, pero cada persona ve unha parte. Por iso é importante non discutir, porque seguro que todos temos razón, pero cada un ve a súa parte concreta. E eso por unha parte. Despois, por outra parte, nesta serie ves como fixen todo árboles así, simulando un código de barras, no sentido de que o sistema quere que a todos igualarnos e convertirnos en códigos de barras, de ser todos un. E era a crítica o que un pouco o que quería mostrar. E estas cuatro obras que tamén son parte da exposición Sigo plantando árbores, pois vedes que estas titúlase Conócete a ti mismo. A ti mismo con X, o sea, a ti mismo e a ti misma. Enlaza co concepto de que, aunque a sociedade quere que todos pensemos igual, o sistema, que todos pensemos igual e que seamos todos iguais, como a códigos de barras, sin embargo, que seamos capaces de vernos a nós mismos desde o interior e enfrentarnos a nós mismos e conocernos a nós mismos para poder ser individuais e non ser todos iguales, non? Estas son unha serie de cuatro, aunque son individuales, porque tamén xogo moito cos colores. Sí, tamén xogo moito cos colores. Entonces, a hora de colocalos na exposición, pois é roxo, amarillo, verde, azul. Os colores tamén ten un significado. O rojo é fuego, a fuerza, o inicio. O amarillo é máis a espiritualidade, a creación, que se vai correspondendo un pouco cos chakras, non? O verde é o chakra do corazón, que do amor e do corazón, e o azul correspóndese máis ca garganta e ca comunicación. Por esa razón é importante, vamos, nestes, aunque son individuais e unha persona se quere comprar este, bueno, pois pode ter este, pero a serie é esta completa neste orde. Entonces é isto o que vos quería decir. Gracias. Gracias. Uma das minhas facetas que eu geralmente tento transmitir nos meus quadros é a utilização do rosto de mulher. Mulher vida, que dá vida e é multifacetada, por isso eu geralmente, mesmo retratando este quadro só a carvão, tem a mulher, mulher morte e renovação, não é? Temos aquele ali que é o olhar, que também é uma das minhas facetas, é fixar olhos, olhos de diversos prismas, e olhos grandes, pequenos, vários, este feito a tinta da China. E estes dois quadros, um também todo carvão, mas com um pincelado de tinta, porque não há violência, e uma vez mais retratada pela mulher, e simboliza, portanto, que basta a morte. E o oposto, a luxúria, também retratada pela mulher, com os tons de também tinta e carvão. Geralmente eu inicio sempre o trabalho com carvão e depois vou alterando o material conforme eu vou vendo o que me apetece no momento. Todos os meus quadros são sempre acompanhados por poemas. Eles complementam-se um ao outro e às vezes mais do que um. E acho que está definido o meu trabalho. Tá? Muito obrigada. E Ollán, feito por Ángeles Valladares, unha escultora de Moaña, pero que viaxou por todo o mundo. Está feita de mármol de Carrara e a fixo en Libia. Entón tuvo o detalle de agasallarma cando publicamos o traballo dela nos libros nosos de artistas galegos. Non? E abaixo non dixen, os libros nosos están editados en cuatro idiomas. O sea, non teñen problemas ustedes de a lingua. Os temos en castelán, en galego, en portugués e en inglés. Co cal os en inglés, o sea, pois realmente, o sea, para todo o mundo que non habla nin portugués nin castellano, realmente pois os temos exportados a 52 países, todos os nosos libros. E iso, pois, bueno, é unha outra escultura tamén, o sea, realmente que dun artista de Cuaras de Vigo, e realmente, pois, é unha un tanto visual. Non. Este é unha maternidade feita tamén por un escultor galego, realmente en pedra, que de Antón Sobral, e realmente, pois, bueno, unha maternidade todo feito en pedra, e tamén lle teño bastante cariño, vamos. As dúas que lle teño máis cariño son o Yin o Yang e a esta escultura que temos aquí. Foi un acto entrañável, donde dixemos o que tiñamos que decir, recitamos o que tiñamos que recitar, presentamos o que tiñamos que presentar, e este é un camiño que vamos a iniciar cara ao futuro. Falaba fai pouco con o señor Nuno, no?, de a relación que vamos a ter entre o Movimento Internacional Lusófono, nós, a asociación ou a impulsionadora Casa Lusofonía, en este traballo constante das relacións Galiza e Portugal, das relacións basando nese principio de Pessoa, non? Miña patria, miña lingua. Bueno, eu correxín algo, Pessoa o que dixo "miña patria, a lingua portuguesa". Eu mo como digo "miña patria, miña lingua". Entón, esa unión que temos de lingua, todo o territorio do oeste ou do Atlántico peninsular, porque, como sabedes, a península ibérica se divide en tres: o Mediterráneo, a meseta e o Atlántico. E o Atlántico se divide en dúas nacións, mentras que o Mediterráneo é unha sola, a meseta é unha sola, o Atlántico é dúas. Por qué? Bueno, pois esas cousas da política é de século X, século XI, século XII, e pasou o que pasou e aconteceu o que aconteceu. Eso non quere dicir que non nos sintamos moi unidos e eso que queremos facer, e este é o proxecto que temos, que é o proxecto do centenario do centro portugués. Se un centro de migrantes portugueses é capaz de cumplir en Vigo 100 anos e un centro de emigrantes galegos é capaz de cumplir en Lisboa 112 anos, que me parece máis ou menos que o que levamos en Lisboa, e 112 anos a xuventude de Galiza, eh? Isto sí, foi fundada en 1908. A nosa foi fundada en 1917, a nosa tamén, porque eu son socio da Xuventude de Galiza, por iso tamén podo dicir a nosa, en Lisboa foi fundada en 1908. E son dúas sociedades que continúan a traballar, que continúan a facer actividades completamente distintas ás actividades que se fixeron cando se fundou, pero que sigue no tempo e na historia a traballar en esta relación para que nos coñezcamos máis profundamente, para que nos sintamos máis de un solo territorio, como dixe fai un bocadiño, temos un mesmo sentimento que é a saudade. Ti vai a falarlle a un señor con todo o cariño, un señor de Barcelona ou da Málaga, terra da miña nai, ou de Alicante, da saudade, e o mellor non sabe o que decir. Todos nós sabemos o que é a saudade. É un sentimento atlántico, do Atlántico peninsular, pero é un sentimento tamén de Angola, de Mozambique. Cando estamos facendo os congresos, os coloquios sobre a saudade, que xa vamos polo octavo coloquio sobre a saudade, falamos do que escriben os escritores angolanos sobre a saudade, os caboverdianos, os mozambicanos, non é os brasileiros. A saudade é un sentimento atlántico, do Atlántico peninsular, desta franxa, deste rectángulo que vai desde o Cantábrico hasta o Algarve. Ese é un territorio da saudade. E tú dices: "Bueno, pero unha parte é España". Sí, pero o resto de España non ten saudade. Unha parte de España, pero o resto de España non ten saudade. Saudade nada máis que temos aí. Pero e Portugal? Ese sí, eses teñen saudade. Por algo somos únicos, por algo somos os mesmos e por algo hai que traballar moi profundamente en este proxecto. Moito obrigado a todos. O seguinte acto será o 10 de xuño en Vigo e logo despois hasta novembro non volveremos a facer outra actividade. Pero volveremos ao Porto, eso por suposto. Hasta logo. Moito obrigado.